A edición deste ano da Semana do Mar da Pobra seguirá un esquema semellante ao de anos anteriores. O éxito da iniciativa organizada dende o Departamento de Turismo fai que non sexa necesario introducir moitos cambios. O obxectivo non é outro que dar a coñecer o vínculo que ten a localidade co mar. Facer unha mezcla entre lecer, poñer en valor a nosa cultura, actividades tamén para os máis pequenos. Queremos poñer en valor precisamente todo o que ten que ver co mundo mariñeiro. Entre as actividades programadas volverá a organizarse o tradicional Mercado Mariñeiro, no que tomarán parte este ano redor duns 40 postos. A Feira Mariñeira vai empezar o fin de semana que ven, o día 7, vai durar ata o día 9, os dous incluídos. Este ano temos consideramos que imos a ter un bo éxito de convocatoria, xa que creemos que imos a chegar a uns 40 postos. Vai estar ubicada dende o Cantón da Leña, a Praza Vitoriano García Martí, pola Rúa Unión, Rúa Extremo, ata chegar aos Xardíns Valle Inclán. Ademais, acompañada con esta feira vai haber unha serie de actividades lúdicas para os máis pequenos e tamén vai haber un espazo dedicado ás crianzas. O resto das propostas serán de novo do máis diversas, dirixidas a todo tipo de públicos. Haberá sesións de teatro infantil, visitas ao Club de Remo Puebla para coñecer este deporte tradicional, ou tamén á Praia dos Raposiños para coñecer o oficio do marisqueo. O día 13 haberá unha xornada de turismo mariñeiro, desta volta na Praia dos Raposiños, as últimas fixéronse na Praia dos Areos, como sempre coa colaboración das mariscadoras de Mar da Pobra. Tamén se programará un itinerario guiado polo historiador Manuel Gago, para explorar a memoria e as historias da cultura mariñeira no municipio. Que aquí queremos agradecer a colaboración de algunhas persoas propietarias que nos autorizarán a entrar en propiedades privadas para contemplar algún das nosas pezas de patrimonio máis destacadas. Por lo tanto, iso doble fai que sexa doblemente interesante, porque non o podes facer de maneira habitual, normal, e, sin embargo, dentro desta actividade sí que se podrá facer. A maior parte da programación está suxeita a grupos limitados, polo cal será necesario a inscripción previa. Para máis información ou inscripcións, os interesados poden dirixirse á propia oficina de turismo, situada no Parque do Castelo.